Probas de orientación ou de supervivencia son algunhas das actividades que este grupo de scouts portugueses están desenrolando en Lugo. Todos os anos temos actividades ao longo do ano. E no verán facemos actividades máis grandes. Este ano facemos esta actividade en Galicia e somos como unha especie de agentes secretos 007. Tras os primeiros pasos nos que eles mesmos montaron o campamento en Baamonde, estes mozos da agrupación 752 do Corpo Nacional de Scouts lanzáronse ao Parque Rosalía de Castro a realizar actividades de campo. Estas actividades son moi boas, son moi enriquecedoras, porque coñecemos moitos sitios que probablemente se viñésemos cos nosos pais nunca coñeceríamos. Coñecemos a localidade e aprendemos sobre o sitio no que acampamos. Estivemos facendo un xogo, estou aquí cos scouts. Gústame a cidade, tamén estar aquí cos meus amigos e visitar sitios. Tras as actividades no parque, tocaba desplazarse ao centro da cidade, onde estes ten mozos e mozas de entre 7 e 22 anos, coñeceron máis de cerca a historia lucense en espazos tan emblemáticos como a Praza da Soidade, onde se atopa o Museo Provincial, ou a Praza de Santo Domingo. Pero por que calaron en Lugo? No verão, em Portugal, é muito quente. En verán fai moita calor en Portugal e o ano pasado tivemos algúns incendios. Entón buscamos un lugar no interior. Queríamos ir ao norte do país e cando falamos diso pensamos en achegarnos a Galicia, que é internacional e nos permite coñecer a realidade diferente de España. Unha iniciativa que achega este grupo portugués á nosa provincia.